investimentos se tocan nestes tres servicios do ciclo hidráulico. A mí gústame resaltar, e con isto xa acabo, gústame resaltar que máis alá dos cuartos que se van a investir, que todo eso ten sempre importancia, non solamente porque é capital para a zona, senón que tamén representa un esforzo das administracións que aportan ese investimento. Neste caso, e isto o digo precisamente por o meu perfil técnico, afrontamos un déficit fundamental na xestión dos servicios. Todos os que tedes que tomar decisións, que tedes responsabilidades nos concellos, necesitades información e asesoramento. E para que as vosas decisións sexan acertadas, é preciso que esa información que os técnicos vos temos que trasladar sexan correctas. E para iso, a parte da formación que se nos presupón a cada un de nós, é fundamental ter información, ter datos. E desto se trata fundamentalmente o parte da digitalización da auga, de ter datos. Mal asunto se cando necesitamos un dato temos que ir ao sitio a medir. Mal asunto se cada vez que nos fai falta un dato temos que preguntar onde está. O que pretende a digitalización do servicio é precisamente dispoñer de datos de maneira continuada, de moitos parámetros e disponibles non solamente para os que manexemos o sistema, senón que estén a disposición dos concellos e dos ciudadanos para cualquier decisión que queran tomar.